amigos, amigas, veciños, veciñas. O meu nome é Pablo Couto e fun elexido polos meus compañeiros como candidato á alcaldía de Carral. Por unanimidade, se me encargou encabezar a lista socialista para as vindeiras eleccións. Lista formada por xente humilde e traballadora, con moitas ganas e ilusión. Xente que quita tempo de onde non hai para mellorar o seu pobo, para mellorar o futuro dos seus fillos, para, en definitiva, facer un Carral mellor. A maioría de nós provimos de asociacións, de clubes deportivos, de ONGs. No meu caso, fun presidente da Asociación Xuvenil Melepico xa de mozo e, posteriormente, presidente da APA do Vicente Otero Valcárcel de Carral. Neste vídeo queremos vos presentar as compromisos e medidas que Carral necesita con urxenta. Compromisos concretos para mellorar o pobo, para mellorar a calidade da vida das nosos maiores, para dar máis oportunidades á nosa xente. Son os compromisos e medidas que necesitamos todos e todas para facer o Carral que ti queres. Pero antes quería lembrar estes 4 anos que pasaron. Fai 4 anos o PP gañou as eleccións por un escaso marxe, por un pequeno puñado de votos, obtivo a maioría no 2015. Pese a todo, as forzas de progreso e as forzas de esquerda xa ganaron esas eleccións. Fixemos unha oposición firme e constructiva. Unha posición que non só puxo foco nos problemas do pobo, senón que tamén tratou de amañalos ante a pasividade do Partido Popular. Traballouse moito, traballouse duro. Entre todas elas queremos destacar as seguintes. Explicamos o plan xeral a todos os veciños, por parroquias, por rúas, alegando e asesorando con eles para protexer os seus dereitos que este mal documento que redactou o PP os machacaba. Este documento empeora Carral, como reconoce a propia Xunta, nun informe demoledor. Ademais, sigue parado. 3 anos despois de que todos presentáramos as nosas alegacións para defender estes dereitos, o PP non as contestou. 6 anos en total de retraso deste documento. Son unhas cifras que fan un pésimo récord. Promovimos 1000 iniciativas para rematar os edificios inacabados. Puxémoslle en bandexa ao Concello o inicio dos expedientes para obrigar os bancos a que rematasen as preto de 300 vivendas a medio facer. Dixeron que non. Fomos, polo tanto, ao Parlamento de Galicia, onde presentamos tamén unha proposición non de lei, no mesmo senso. De novo o PP negouse. Recollemos firmas para mellorar a atención do centro médico. Recolléronse máis de 1000 firmas para que doten o centro médico dos médicos e os pediatras que nos corresponden. Deu seus froitos, pero sabemos que queda moito traballo por facer. Colaboramos con asociacións e clubes do Concello. Impulso de axudas económicas ante a falta de apoio do Concello de Carral. Colaboramos con eles e asesorámolos en proxectos e obras. Así temos, as obras do Campo Santo de Barcia son hoxe unha realidade, ou a sala de máquinas fitness de Cañás, que ademais é un gran éxito, unha ledicia para nós, ver que algo que levamos no programa de fai 4 anos se cumple e ten un éxito, por suposto que o manteremos. Impulsamos obras moi necesarias e urxentes para Carral. A mellora do proxecto da travesía de Coiro ou a demolición da casa que xeraba un estreitamento perigoso no Outeiro. Pero tamén a reordenación do cruce de Barbeito en Cañás ou as cunetas de seguridade que permiten circular os peós e cruzarse os coches en carreteras moi estreitas, como por exemplo en Quembre, en San Vicente de Vigo, en Cabrois, nas Travesas. Tamén os moi necesarios e que levaban anos esperando asfaltados na estrada de Sergude e na estrada de Tabeario de Gosende. E como non, impulsamos a conexión do carril bici metropolitano con Carral, que pronto será unha realidade. Publicamos o boletín de información municipal, que nos abriu os ollos e deu luz a un concello moi opaco. Estuvimos aí onde se nos pediu axuda. Estivemos, en definitiva, apoiando o ombro cos veciños e amigos de todo o concello. Por iso, veciño, veciña, queremos que nos des a oportunidade de traballar estes vindeiros 4 anos para ti. Queremos que nos des a oportunidade de demostrarcho que somos capaces de facer dende o goberno, vendo xa o que fomos capaces de facer desde a oposición. Neste vídeo vamos che presentar os 25 compromisos concretos, realizables, que temos para realizar un Carral mellor, para cambiar este pobo que pide a gritos un cambio. O traballo será o noso principal cabalo de batalla. Unha sociedade dinámica e activa consíguese con oportunidades para a súa xente. Por iso a ampliación do polígono de Carral será unha prioridade para nós. Cun goberno socialista en Carral, cun goberno socialista en Madrid, é unha garantía segura.
Pedro Sánchez desbloqueou en 6 meses o que Rajoy tiña no caixón durante 8 anos. Tendo clara a parte industrial, deremos de dar un impulso ao sector da construción. Para ele o que faremos será iniciar os expedientes de execución dos edificios inacabados. Obrigaremos os bancos a rematar as máis de 300 vivendas que están a medio facer. E se non cumplen, os sancionaremos, como así recolle a lei. Son as ferramentas que nos dá o Estado para poder combatir estes feitos. Resolta a parte da construción, quedanos, por tanto, o sector agrícola. O que faremos será potenciar novas líneas de cultivo, investigación, desarrollo e, sobre todo, axudas a agricultores e gandeiros, baixadas de impostos e axudas a través non solamente do Concello de Carral. Hai que explotar o GDR, a Reserva de Biosferas e a marca en Carral en xeral. Queremos que se a xente se quere quedar no campo, na súa terra, que poida quedar con oportunidades. Con traballo necesitamos vivenda. Os socialistas vamos a dignificar o urbanismo en Carral. Vamos a poñelo a servicio da xente, do lecer da convivencia. Vamos a fuxir da política do amiguismo dos promotores, a erradicar a política do pelotazo existente a toda agora. Para elo, vamos a dotar Carral de equipamento e das zonas de convivencia de lecer adecuadas, das zonas verdes, e no centro do pobo, non nos arrabales. Vamos a potenciar a vivenda unifamiliar en decremento da vivenda en altura, que tanto nos problemas nos está a dar. Vamos a crear urbanismo moderno e humano, no que, sobre todo, poidas participar. Garantía de éxito seguro. E con todo o anterior necesitamos uns servicios públicos de calidade, máis e mellor transporte público, e non solamente ca cidade da Coruña, tamén ca vila de Cambre, en especial darlle unha solución aos alumnos de bachiller. Necesitamos facilitarlle o transporte aos nosos maiores desde as parroquias. O saneamento tamén é unha asignatura pendiente. Temos unha depuradora en San Vicente de Vigo, e sorprendentemente os veciños de Vigo e boa parte dos de Cañas carecen deste servicio. Os socialistas nos comprometemos a desarrollar o saneamento, e en todo o concello. O mantenimento do público será fundamental. Cuidaremos e mimaremos o que é de todos, o que foi pagado de todos. Rúas, camiños, parques, pero empezaremos con un plan de mellora das instalacións deportivas. Os pabellóns teñen un estado moi malo, e non solamente os arremañaremos para evitar as goteiras, cambiaremos o seu chan por chan de parqué, melloras dos vestuarios, etc. Tamén os campos de fútbol necesitan un mantenimento adecuado, e sobre todo os parques infantís. Os parques infantiles tendrán un mantenimiento adecuado, unha periodicidade que non será a electoral como é ata de agora. Presionaremos a Xunta con todas as forzas e a todos os niveles para que 12 centros médicos de Carral o que nos corresponde. Non pedimos un trato de favor, pedimos simplemente o que é noso. 5 médicos, un deles pediatra, xornada completa, ambulancia e urxencias. Apoio a educación. Volverán as becas que o PP eliminou, en todos os niveles, desde infantil hasta a universidade. Se ordenarán os espacios de entrada e saída do Vicente Otero e, por suposto, do Instituto, especialmente o cruce dos nenos na Nacional 550. Crearemos o Consello Escolar Municipal para que todos os centros de Carral estén coordinados e aproveitar as sinerxias que entre eles xurdan. E, por suposto, faremos un centro de día. Lugares como propón o PP para xogar as cartas xa temos suficiente. Necesitamos un centro dotado dos profesionais e medios adecuados para cuidar a nosa xente maior con dependencia, para así poder conciliar, para poder ter vida. 120.000 euros ao ano son o que se necesita para ter estas instalacións funcionando correctamente, e nós sabemos como facelo. Pero tamén solucionaremos os actuais problemas do servicio de axuda a domicilio. A falta dun contrato legal está a traer moitos problemas. Nós faremos un contrato legal e directo para ter garantías tanto aos usuarios e traballadores e non depender de empresarios sen escrúpulos. Recuperaremos o asociacionismo en Carral. O PP maltratouno. Nos vamos a mimar, a protexer, a potenciar ao máximo. É fundamental para ter unha sociedade dinámica e activa. Queremos que tamén podas participar na vida do Concello. Para elo vas a poder decidir parte das inversións. Seguro que non escolles unha fonte de 120.000 euros a carón da iglesia, verdade? Vamos a darlle un turno de palabra aos veciños nos plenos e vamos a facer que poidan participar en calquer documento de trascendencia para este Concello. Apoio aos clubes e atletas carraleses, que son moitos e vós, e nos producen un gran orgullo e satisfacción cos seus logros e metas. E por eso temos que axudar, e non só económicamente, que o faremos con becas e outro tipo de axudas,
Tamén mellorando as instalacións deportivas, como xa dixemos, para que poidan entrenar de forma axeitada. E o mesmo que se fai co deporte, vámoslo facer ca cultura. Vemos como moitos amigos e amigas teñen que ir a concellos veciños a recibir clases e actividades ante a falta de oferta no Concello de Carral. Nos vamos a aumentar a inversión e con eles os cursos. Vamos a coidar a sala de ensaio e vamos a crear unha escola de música asequible. Todo isto para nós é unha prioridade. E cultura será o camiño de Santiago, que será coidado para que pase a ter a importancia que se merece. Vamos a potenciar o seu coñecemento e a dotalo de novas instalacións, especialmente nas tabresas para os peregrinos, pero tamén a estrada nesta aldea pola carretera do Mesón do Vento. E non solamente cuidaremos a ruta xacobea, o resto de rutas e camiños cos que conta o Concello que están sendo maltratados vanse mimar e cuidar, que xunto cos espazos naturales, os monumentos, farán deste Concello un espazo de esparcemento para os habitantes de toda a comarca, co que traerá turismo e riqueza para o pobo. E todo elo vámoslo conxugar con un trato serio e riguroso das contas. Faremos unha contratación legal e aberta, o que nos permita ir disminuindo a deuda de 3 millóns de euros en decembro do ano pasado, e cada vez que disminuye a deuda, disminuye a intervención do Estado, dándonos máis liberdade. Non se subirá máis a contribución, non se subirán máis impostos, non se seguirá apretando os veciños para tapar os ocos da mala xestión do PP, porque intentaremos facer a mellor xestión, unha xestión con traballo e unha xestión dun equipo capaz e eficaz. Con todo isto faremos outro Carral, un lugar para vivir, un lugar cómodo e agradable, que se alonxe da deriva de cidade dormitorio a que nos estaba levando o PP. Como vedes, estamos preparados. Este 4 anos identificamos as necesidades e problemas deste Concello e diseñamos as receitas e proxectos para amañalos. Estas receitas e proxectos recóllense neste programa, nestes 25 compromisos co Carral que queres. 25 compromisos para ter un Carral de maior oportunidades, con máis traballo. 25 compromisos para dignificar o urbanismo e a vivenda. 25 compromisos para ter uns mellores servicios de calidad e coidar da súa xente. 25 compromisos para mellorar a cultura e o deporte, e todo elo facelo con boa xestión. Fai que pase.